O candidato do PSDG á presidencia da Xunta reuniu esta mañá nun hotel do Grove a unha trintena de alcaldes e alcaldesas da Costa Galega na procura dunha folla de ruta común ante a crise dos peles. Xosé Ramón Gómez Besteiro reivindicou unha estrategia conxunta ante esta problemática, lamentando, dixo, a inacción do goberno galego. Hoxe estuvemos aquí nesta reunión facendo o que tiña que facer o presidente da Xunta desde o primeiro momento, non? Reunir os alcaldes e as alcaldesas de todos os concellos afectados. Este encontro, avanzou Besteiro, terá continuidade. Aproveitou o socialista para demandar que os concellos e o conxunto de administracións estean nos comités de crise dende un primeiro momento, con independencia do nivel de emerxencia. Que se faga desde o primeiro momento que salta esta situación de crise medioambiental, que incorpore os concellos desde o primeiro momento, a FEGAM, a Administración do Estado e a Comunidade Autónoma, con independencia de si efectivamente ou non hai que activar determinados niveles ante estas situacións de catástrofes medioambientais. Neste encontro, presentes tamén varios alcaldes da nosa contorna, como o de Boiro, Grove ou a Illa. O que non está facendo a Xunta de Galicia, pois fai no Partido Socialista, a idea é coordinar os concellos que estamos afectados na costa, mas esperemos que non se sume ningún máis polo ben de todos, pero por desgracia seguramente se sumará algún concello máis, e coordinarnos partido tamén ca delegación do goberno para poder facer unha limpieza, uns medios e saber como actuar. Pola súa banda, o alcalde do Grove lamenta a falta de información aos concellos por parte da Xunta. O que todos reclamamos é información de que temos que facer. Eu creo que esta contaminación dos peles é un síntoma de algo máis profundo, que é a falta de estructura que ten a Xunta de Galicia de cara a cometer procesos destas características de contaminación do medio mariño e das nosas praias. Parece que a Xunta sempre xoga a desviar a atención ao goberno central, aos concellos. Logo de escoitar aos rexedores, o candidato socialista demandou máis recursos para os concellos para que non sexan eles os que asuman os custos da limpeza. Aproveitou para poñer en valor a coordinación ante a crise entre o goberno central e a Xunta, malia que engadiu chegase tarde. Unha coordinación que chega tarde, pero que ahora cando chega hai que activar dunha forma clara. Por tanto, eu creo que todo o mundo ten presente, claro, que o Goberno de España está actuando de forma contundente, que está actuando con un nivel moi importante de medios, e aquí o que se trata é que todos sumemos na mesma dirección. Ese retraso que houbo na activación do nivel para que actuara o Estado é un retraso lamentable que se debe única e exclusivamente á mala xestión da Xunta de Galicia. Criticou a falta de información por parte do goberno galego, o que volveu a acusar de mentir. Besteiro, por último, quixo reivindicar a calidade dos produtos do mar de Galicia, pero que demandou unha campaña de promoción da calidade para os produtos pesqueiros e marisqueiros.